Bos días. Son Miguel Santalices, presidente do Parlamento de Galicia, e quero, en primeiro lugar, darvos as grazas por permitirme que hoxe me dirixa a vos no día que celebrades o 37 aniversario da vosa entidade Airiños de Galicia de Santa Coloma. Son 37 anos facendo cultura, defendendo a cultura galega, defendendo o noso idioma, pondo en valor tamén a nosa identidade. Por iso, vos agradecemos especialmente no día que hoxe celebrades o vosso aniversario. O Parlamento de Galicia, o ano pasado, entregou a súa medalla, a súa máis importante condecoración, entregoulla a todo o conxunto da emigración. Era unha deuda que nós tiñamos que saldar coa emigración. A emigración lle debemos todo. Unha comunidade desenrolada como a que temos hoxe, e iso foi gracias ao voso traballo, ao voso esforzo, que sempre o fixéstedes con moito orgullo. Estamos vivindo momentos difíciles, momentos dunha pandemia que está causando estragos na nosa sociedade. Por iso eu vos pido especialmente que vos cuidedes. Os galegos estamos acostumbrados a loitar contra as dificultades e, ademais, estamos tamén acostumbrados a veces a facelo en soedade, fora da nosa terra. Por iso eu vos pido agora que vos cuidedes e que vos cuidedes tamén entre vós. É moi importante. Sei da labor solidaria que facedes entre todos os membros que aí estades asociados. Por iso, especialmente, no día de hoxe, vos pido que entre vós vos botedes unha mau para salir desta pandemia da que con toda a seguridade salimos. Non quero rematar sin ter un mensaxe de agarimo e de recordo para o voso presidente, Xosé Canosa. Sei que está pasando momentos difíciles no hospital e desde aquí lle quero desexar unha moi pronta recuperación co desexo de que pronto poderei ir a visitarvos e darvos un abrazo. Que teñades un bo día.